Non hai límites cando un ten vontade e ganas. E iso é o que lle pasa ao noso seguinte protagonista, Manuel, un veciño, atención, de 93 anos do concello de Barro que deseñou e construíu el mesmo unha sorte de papamóvil para a scooter eléctrica que ten que utilizar cando se despraza polos seus problemas de mobilidade. E non é todo, mercou parte dos materiais pola internet porque as novas tecnoloxías tampouco son un obstáculo para Manuel. Manuel Pereira ten 93 anos. Transportista xubilado, sempre foi unha persoa moi activa, pero agora ten problemas de mobilidade e desprázase nunha moto eléctrica. Pero a chuvia e o frío supoñían un problema, así que tirou de enxeño. Agora non facelo porque con isto, cando chove non podía nem ir á estación, con isto non sei como está. Entón un día, pois, bueno, me bajo unha cousa para facelo, podía fazer. Pouco a pouco, e conseguí, vamos, chaman e puxaron para poner un cabaleiro na estación. Eu coño para móvil, bueno, pois é para móvil. Deseñou e construiu esta estrutura durante o confinamento. Empregou aluminio, plástico e cintas de persiana. Algúns materiais mesmo os mercou por internet porque as novas tecnoloxías tampouco son un obstáculo para Manuel. Comprei as pezas por internet, o sea, as cousas que leva de aluminio, eso comprei por internet. Non son técnico, pero vamos, comprei o ordenador un día, por comprar o ordenador. Tiño aí un neto que é bastante preparado en eso. E a veces foi me dicindo unha cousa e fui aprendendo un pouco. O papamóvil, como bautizaron en Barro, non lle falta detalle. Ten ata retrovisor porque, aínda que os desprazamentos son curtos, a seguridade é importante. A retrovisor sí, porque eso hai que para ir tranquilo por a carretera, vamos, por un lado. Normalmente vou por a acera, pero no obstante. Deste xeito, Manuel causa sensación cada vez que recorre os 200 metros que separan a súa casa da cantina da estación de Barro para ir tomar o café a media mañá e parolar cos amigos.